respecto do primeiro punto, o grado de vinculación do comercio co recoñecemento dos dereitos laborais, este é unha tema dende comezos do século XX, finalizada a Primeira Guerra Mundial, ese tratado de paz de Versalles que provocou en Alemania, constituíu unha organización que era a Organización Internacional do Traballo, que teña como finalidade evitar que o traballo fose un elemento de competitividade entre as empresas. Pretendía establecer un mínimo de recoñecemento de dereitos laborais e de seguridade social para que todos os traballadores, con independencia do país no que estivesen, tivesen o mesmo nivel de protección. E desa maneira se evitaba o doping social, é dicir, as empresas en función dos costes laborais e das diferencias de legislación, en un país estaba prohibida a negociación colectiva, había despedimento libre, e en outro había negociación colectiva e prohibición do despedimento libre, pois as empresas optaban dun país a outro. Pois para evitar isto, todos os países cunha mesma legislación. E isto é o que pretendía facer a Organización Internacional do Traballo con convenios internacionais e con recomendacións. Digamos que sempre sobre un principio voluntario. Os Estados ratificaban iso de maneira voluntaria ou non, en función da presión política en cada un dos seus propias realidades. Que pasou? Pois na década dos 90, cando empezou con forza a Organización Mundial do Comercio e cando empezou a verse como a deslocalización estaba facendo bastante dano, e incluso como a colocación no mercado mundial de produtos que eran fabricados en países nos que non se respetaban as condicións laborais, non existían dereitos laborais, non existía a prohibición do traballo infantil, non existía a negociación colectiva, estaba prohibida a liberdade sindical, se podía despedir libremente, eso se colocaba moito máis barato no mercado mundial que aqueles produtos fabricados en países nos que se respetaban os dereitos laborais. Entón se deu un debate bastante interesante no seo da Organización Mundial do Comercio, porque por parte das organizacións sindicais e outro tipo de ONGs se empezou a decir que a Organización Mundial de Comercio tiña que empezar a considerar que era competencia desleal fabricar, producir e colocar no mercado mundial bens feitos en países nos que non se respetaban as condicións laborais. Claro, aquí había unha pequena trampa e con razón protestaron os países empobrecidos, porque decían que eso era algo que lles interesaba aos países do primeiro mundo para seguir colocando esos produtos no mercado. Pero con independencia disto, a Organización Mundial do Comercio supuxo principalmente por unha organización internacional, que é a Organización Internacional de Empregadores, que ven sendo como un gran lobby de presión das grandes empresas multinacionais, dicindo que non, que a Organización Mundial do Comercio non podía entrar a valorar cuestións laborais porque era só entraba a valorar cuestións estrictamente comerciais, e que dentro da competencia desleal non entraba precisamente o respeto ou non dos dereitos das persoas que traballaban. A diferencia era en que cando ti incumples os acordos da Organización Mundial do Comercio se che aplica a desmercatoria, é dicir, é dereito puro e duro e se che sanciona duramente, mentre que no caso da Organización Internacional do Traballo, cando incumples os convenios non hai sancións económicas, non hai ese poder disciplinario, ese poder sancionador.